Como cada 2 xoves, Xoanqui Ameixeira regresa á Praza de Vilagarcía para mostrar receitas novidosas ao público interesado dentro do programa Segunda Volta. Nesta ocasión asistiron preto de 20 persoas que puideron coñecer como se elaboran unhas albóndegas de peixe. Tratando con peixe, xa fixemos receita con peixe feito, deste que nos sobrou, que sale do forno e tal, e ora con peixe, pois para aproveitar todo o peixe, desde o cocote hasta a cola, como facer unhas albóndegas de peixe. Segundo Xoanqui, é fácil coñecer o segredo destas albóndegas. É buscar o punto de facelas, buscar o sabor, subir un pouquiño de sabor, que para eso estamos aquí, con este caldo que estamos facendo, co sofrito que xa fixemos antes e demais. E non ten máis secreto, é cociña moi sinxela e para casa. E, como sempre, todo o elaborado faise con produtos da propia Praza de Abastos. Todo o que vedes aquí, todo está mercado aquí nesta Praza de Abastos. Que falamos últimamente, claro, vemos os de xornais e demais, que están moi ben, pero aquí ainda se manteñen os prezos, E despois animo, porque é o que falo con a xente que me acompaña aquí nestes obradoiros, non? Animo a comprar os peixes por peza, grandes, porque é a forma de abaratar costes e sacar proveito de verdade a estes peixes de enorme calidad que temos, que son nosos, que non veñen de fora, da Praza de Abastos, claro. As elaboracións de Xoanqui non só son sinxelas e novidosas, senón que se adaptan á época do ano. Efectivamente, claro que sí. Por eso estamos ahora mesmo traballando con peixe branco, neste caso unha pescada, non? Xa traballamos con peixes azuis e dependendo das épocas e demais, pois traballamos co produto que hai. A cada segunda volta están asistindo de media unhas 20 persoas. As súas opinións e propostas tamén axudan a Xoanqui a facer novas elaboracións. De feito, a petición do público e axustándose á época, a seguinte receita incluirá castañas.